As mariscadoras de Carril viviron un auténtico calvario a finais do ano 2020 e principios deste 2021. Numerosos problemas ambientais, como riadas ou invasións de algas, provocaron a morte de gran parte da ameixa, o que levou as mariscadoras a solicitar un cese de actividade. Tras máis dun ano paradas, as traballadoras volveron á praia esta semana. Pois o regreso bastante duro. Sí que hai marisco, pero non chega todo a talla reglamentaria, entón hai que pararse un poquinho máis en facer o cupo con esa talla, claro, que de a talla. A talla é o maior problema que atoparon no seu regreso, especialmente coa meixa fina que non cumpre coas medidas. Estamos encontrando xapónica, sobre todo, pero non dá toda a talla. O mellor nunha rastreada, pois quitas un 10 ou un 20% de talla. E logo birbiricho sí que hai bastante. Debido ao pequeno tamaño da ameixa, as mariscadoras necesitan xornadas máis longas para cumprir coas cotas. Pois entre 3 e 4 horas para facelo ben, ou sea, de talla, marisco bo, é moi pouco, é un tope de 3 kilos de birbiricho e 3 kilos de xapónica, é medio de fina. A pesar das cotas baixas, os prezos da lonxa permiten que as mariscadoras gañen un salario digno. Bueno, as nosas expectativas é que os precios non baixen, que os precios se manteñan, porque é o que nos está dando ese salario digno, porque se vai o birbiricho en euro, pois lóxicamente en 3 kilos faríamos 3 euros, está indo a 5 euros, está indo moi ben. Que non baixen os precios e intentar suministrar o maior posible a producción que hai para que chegue a todas e o maior tempo posible, como dixen. A previsión das mariscadoras é aguantar a campaña ata despois do Nadal. Para iso, é necesario que se manteñan as cotas e os prezos actuais.